Nesta terra galega vivo loitando por libertad. Voume da miña terra, deixo os meus fillos, deixo o meu lar. Quedo sen agarimo, soio por culpa do capital. Centos de envenenados traballadores morren en C. Fábricas de carburos e de larpeiros que viven ben. Soio a clase obreira, xunida sempre polo amor. Acabar en Galiza con toda clase de explotación. Traballador galego, non teñas medo a represión. Rachas callas de escravos e vive sempre en revolución. Rachas callas de escravos e vive sempre en revolución. Que, por exemplo, a miña xeración pois xa naceu con eses dereitos implementados na sociedade, pero non foi doada. Quero agradecer a estas persoas que hoxe están con nós, agora as vai a presentar Natalia, pero quería agradecerlles moito a súa asistencia a este concello. Quería pois tamén darlles a benvida e dicir que é unha honra para nós. Eu represento a corporación e represento, pois, creo que a veciñanza tamén. É unha honra para nós tervos aquí, polo que representades, polo que facedes e polo que conseguistedes para todos e todas nós. Así que moitas grazas, espero que todos e todas disfrutedes do acto e agradecerlle, como non, ao Ateneo e a todas as persoas que o compoñen pois o seu traballo a prol pois desa memoria viva, non? Que temos a sorte de ter viva aínda, e de organización deste tipo de eventos. Así que moitas grazas e boa tarde. Boa tarde, amigas e amigos, benvidos en nome do Ateneo de Moaña, que represento eu hoxe nesta mesa. Estamos aquí para falarnos dun feitos históricos extraordinarios na nosa historia recente contemporánea, para evocarnos un referente que ficou para sempre na nosa memoria democrática. Imos facelo arredor duns pretextos importantes, como son coincidencias temporais, o mes no que estamos, e tamén dun libro dun autor brillante, premiado e xa consagrado na literatura galega como é Francisco Castro, que chegou a ser director da emblemática editorial Galaxia. Imos a facelo arredor dun dos seus últimos libros e, ademais, ten como pano de fondo aquela sociedade do 72, coas súas vivenzas, medos, loitas e convulsión. Imos a conversar do 1972, co seu autor e con Xesús Chávez, Guillermo Fontán e Martín García Cordeiro, que naquela altura, xa desde os anos 60, se batían heroicamente á frente da clase obreira da nosa comarca. Imos facelo arredor do que eles nos poidan contar en primeira persoa, nun tempo moi breve, forzosamente limitado, e tamén arredor dese libro que tendes na estantería do fondo, tes ata as 10. Fai agora 45 anos a clase obreira e o pobo traballador galego batíanse heroicamente contra os vampiros do grande capital e os seus lacaios servidores que, a fronte dos aparellos dun estado fascista, reprimían de xeito terrorista, cada vez máis acentuado, calquera sorte de contestación do pobo traballador e das súas forzas sindicais ou democráticas prohibidas e perseguidas. Desde as fábricas ou asteleiros de Ferrol e Vigo tecíanse firmes redes de acción clandestina por homes e mulleres da vanguarda da clase dos asoballados, producindo levantamentos populares sin precedentes que ficaron para sempre na nosa memoria e na historia insumisa da Galiza. Ferrol en marzo e Vigo en marzo tamén, e en abril e en maio e despois en setembro mostraron máis unha vez o enorme potencial,
a forza inmensa da clase obreira cando ela se organiza, se une e solidariza fraternalmente pola súa liberdade e emancipación. Naqueles días e meses, como os de hoxe, pero en 1972 a clase obreira viguesa e todo o pobo desta cidade bisbarra combatían sen medo contra o aparello tiránico, brutalmente represivo. Houbo avances moi importantes nas reivindicacións que se arrincaron ao inimigo explotador e tiránico, mas tamén foron resultado de cárcere, tortura, persecución e despedimentos para miles de persoas do noso pobo traballador. Houbo avances sociais e laborais que se conseguiron con combate e, por riba de todo, erguemento do orgullo obreiro e nacional do pobo galego. 45 anos despois, 1972, ten que ser materia de coñecemento polas experiencias vividas e porque sen ese aliarse poucas cosas se entenderían do noso devenir no devenir do acontecer político e social do noso país ata os nosos días. Mais alén da nostalgia xustificada e do atributo que lle debemos á dignidade desa xeración e ás súas individualidades, estamos na obriga de aprender e coidar este legado e mesmo afirmarnos nas nosas raíces. Este non é un acto para profundizar rigorosamente na historia do movemento obreiro galego. Ningún foro político ou sindical, é tan só un evento para abocar aqueles feitos aos que nos referimos máis arriba, arredor dun libro e duns protagonistas reais de historias aparecidas no libro que no libro se contan. Deixolle a palabra a Guillermo Fontán, un deses protagonistas que no ano 72 estaba traballando en Ascón. Pertencía á Dirección Galega de Uso, a Unión Sindical Obreira. Tamén traballou en Construcións Crespo, antes de pasar a Ascón, onde chegou a ser un dirixente prestixiado e seguido pola plantilla. Participou en reunións clandestinas de centos de traballadores e na intercomisión que coordenaba o traballo e a loita dos obreiros das distintas fábricas de Vigo e comarca. Estivo á fronte de loitas históricas da Ascón, a súa empresa, unha delas que durou 7 meses e medios en 1978. Na actualidade dirixe unha asociación cultural en Redondela, está á fronte dunha asociación veciñal e preside unha asociación de pensionistas. El, Guillermo Fontán, alén de falarnos daquelas folgas, vai a tomar as rendas de conducción e vai a moderar este acto. Moitas gracias á presentadora por todo o formato de presentación. Vou a procurar non liarme moito e correspondeme a min, encargaronme a min de falar dos compañeiros da mesa, non? Non sei con que fortuna, corredes un gran peligro, pero bueno. Empezo por Martín García Cordeiro. Nado en Cangas do Morrazo, con orixen en Moaña. Ademais, acabamos de dicir fai un pouco, pero a mí apuntaran antes outros. Dende moi novo traballou en varias empresas do metal de Vigo. Fundamentalmente foi militante moi activo do Partido Comunista Español, PC, na clandestinidade entre os anos 60 e 70. E isto entre os anos 60 e 70 dice moito do seu sentido de compromiso e de espírito militante en favor de mellorar a vida de todos, porque eran anos moi duros. E vou dicilo xa, asistir, por exemplo, a unha xuntanza en Madrid, e como te collera a policía, considerábate en calidade de dirixente por ir a unha xuntanza a Madrid, e iso supuña unha petición fiscal xa de entrada de 8 anos de cárcere. Despois dunha folga en 1968, foi detido, xulgado e condenado a prisión polo Tribunal de Orden Pública, o que máis ou menos é hoxe a Audiencia Nacional. Sentencia que cumpriría no cárcere de Cádiz. Participou cos seus compañeros de Barreras en todas as loitas que se deron durante 1972. Despois ingresou nos grupos clandestinos de Dirección Galega, a UPG. Durante anos foi concelleiro do BNG, en Cangas. Tamén foi membro do Ateneo de Moaña nos anos 70, da clandestinidade. Como se pode ver,
A loita pola xusticia e pola liberdade e por unha sociedade solidaria conleva un risco inequívoco de represión profesional, xudicial e policíaca, que só pode ser asumida desde un sólido convencemento moral baseado na entrega a unha militancia xenerosa en vez de mellorar a vida colectiva, é importante isto do colectivo, e de renuncia a todo o privilexio individual. Ao dicir isto, supón estar a falar de Martín García Cordeiro e de outros moitos Martíns, algo que hoxe vislumbrase difícil, pero que a humanidade non lle queda máis remedio que o de camiñar en busca de un ben colectivo ou se topará nun futuro miserable. E permitidme unha cita que é deste filósofo eslovenio, que me parece que se dice así, Zizek, algo parecido, eu dese tipo de idioma non cato, é que di: quizás a solidaridade global sexa unha utopía, pero se non loitamos por ela, entonces estamos realmente perdidos e merecemos estar perdidos. Isto é o que en breve, en síntesis, se me ocorre dicir de Martín. Felicitar e dar as gracias a todos os organizadores deste tipo de eventos, non? Que desde o meu punto de vista son importantes, non só para no personal ni no social, sino tamén para a memoria. Porque, ao mellor, na sociedade actual, algúns pensan que desde que terminou a Guerra Civil no 39 hasta que morreu o dictador parece que non pasou nada, e pasaron cousas enormes, moi graves, e que ainda están hoxe aí con todo isto que se chama democracia, sin restaurar, sin justificar e sin darlle, digamos, o valor que teñen que ter. Temos moitos ainda enterrados nas aceras e non se fixo xusticia, ni siquiera os 40 anos despois que presumimos de demócratas, non? Con partidos comunistas, socialistas e non sei cantos máis, pero hai algo que se ten que recuperar, e a memoria é unha desas partes. Nosotros, eu e os compañeros que estamos aquí, pois evidentemente sufrimos nas nosas carnes o que foi unha ditadura represiva, onde non había nin tan siquiera libertad de poder falar como estamos falando aquí, xuntarnos e falar abertamente, non? Nós tiñamos que xuntarnos libremente e baixo unha decisión personal, ademais sabedores de que nos arriesgábamos a que se nos collían nos podía costar a vida, así tranquilamente. Tiñamos que escondernos nos montes, disimulando. Eu recordo daqui, cando eu visitaba o Ateneo de Moaña, no Ateneo de Moaña tiñamos charlas de tipo cultural, de outro tipo, para disfrazar a situación, pero cando se nos permitía, pois entonces falábamos de política, cando sabíamos que estábamos sós, non? E, bueno, e cando tiñamos tempo libre, viñamos aquí, a isto, onde está hoxe este concello, que aquí había unha carballeira, e aquí facíamos música daquel tempo, non? Nosotros éramos os yeyés daquela, con melenas e pantalóns de campana, que era do noso tempo, e pasábamoslo ben. E sempre tiñamos un momento, despois de tocar a guitarra, botar unhas cantigas e tal, de moda daquela, pois sempre tiñamos algún grupiño que nos xuntábamos en grupos de 5 ou de 10, mozos e mozas, e sempre falábamos algo de política, da situación política, non? Da falta de libertad política e sindical que nos albergaba naquel intre, non? Que non nos deixaba organizar absolutamente nada. E logo había unha parte tamén fundamental, que era que, bueno, estábamos a cabalo dunha, digamos, dunha dinámica que xa se entendía, ou xa se miraba a vir, que era a parte, digamos, nacionalista galega, non? Que estuvo un certo tempo oculta, ou polo menos protexida por os, digamos, os estamentos máis ou menos culturales, é dicir, os, digamos, a xente esta da élite da cultura, escritores, pero que non salían aínda todavía a palestras porque tampouco se podía escribir todo canto eles querían, non? Pero, bueno, na clandestinidade, pois, se lles invitaba a que nos viñeran a dar charlas como as que estamos dando hoxe.
e eran charlas moi interesantes, escondidos, efectivamente, fechados baixo chave, e eran charlas moi interesantes. Eu recordo daquela un ministro socialista, que depois foi socialista, que daquela nos dixo nunha conferencia escondidos na asociación, digamos, da cultural de Cangas, que era unha especie de xunta parroquial onde o cura deixaba un local para que ali xogáramos a non sei que, fixéramos teatro, xogáramos as damas ou non sei que máis. E ali aquel home nos dixo naquel tempo, de non morrer o dictador, a mí me quedou grabado todo aquilo porque foi o que despois me enganchou, non? Mais do que xa estaba comprometido. E entonces dicía el que se os galegos que estaban no exterior, emigrados, fóramos capaces de controlar as divisas dos emigrados, Galicia podía crear 10.000 postos de traballo diarios, anuales. E dicía el, en 20 anos podíamos ter pleno empleo. Dicía el naquel tempo, estamos falando do ano 67, 68, xa chove. Se controláramos solo as divisas do diñeiro dos nosos emigrantes no exterior, se en vez de ir á banca central española viñera unha caixa de aforros, digamos, galega, non? El dicía que, se iso fora posible, Galicia podía crear naquel tempo xa, solo con eses aforros controlados e canalizados para crear traballo e outras historias, xa podían crear 10.000 postos anuales naquel tempo. Ben, aquelas charlas, que non era precisamente un home que fora de un pensamento, digamos, nacionalista, ni moitísimo menos, pero daba a entender de que os galegos tiñamos que empezar a organizarnos para controlar todo eso, non só a parte económica, o país, a xente, a sociedade, a cultura, de que se éramos capaces de organizarnos en organizacións políticas, sindicales ou como fora, pois, oye, tiñamos un futuro prometedor, non? E de aí que, naquela etapa, pois, bueno, eu non sei canto me queda, eu estaba organizado en comisións obreiras, porque naquel tempo eu empecé a militar en comisións porque empecé a traballar moi novo, aos 16 anos empecé a traballar, e, claro, eu ainda que tiña inquietudes políticas a través da UNESCO, cando estuve estudiando na Escola de Peritos, íbamos a UNESCO para entrarnos porque era o único sitio onde había libros que che podían deixar ler, non podías leválos para casa, pero ali na UNESCO podías sentarte, podías coller un libro de Marx ou un libro de Lenin, podías te empapar de algo, non? Pero non podías sacar dali porque estaba totalmente prohibido, como te colleran con un libro deses, pois estabas claro. Entonces, eu empecé militando en comisións e comprometido coa liña obreira, fundamentalmente, non tanto coa do partido, pero sí coa liña de comisión, pois, bueno, fixemos unha gran actividade que logo se traduciu todo aquel traballo, non só noso, sino de todos os compañeiros e compañeras, pero fundamentalmente compañeiros do metal, nos astilleiros, e incluso na zona automobilística de Citroën, e toda na bisbarra esta, pero que despois foi máis alá, foi cando se culminou no traballo do ano 1972, non? No ano 72, todo aquel esforzo, todas aquelas vicisitudes, aquelas proezas que se fixeron, pois culminaron naquele último traballo. E aquilo foi un punto de inflexión, non só, digamos, de cantidade, sino de calidade, non? Porque aquilo abriu, foi o primer acto en España, revolucionario, onde saliu toda a clase obreira prácticamente a calle, dende Ferrol hasta Vigo, toda Galicia estaba prácticamente paralizada, e se creou unha conciencia obreira personalizada, é dicir, ali foi cando se empezou a crear a través das disidencias que despois empezaron a crear tamén, porque a partir do 72 o Partido Comunista de España dá un golpe de timón e empeza a entrar, desde o meu punto de vista, e algúns compañeros corroborarán, nunha línea de socialdemócrata, é dicir, abrindo a porta digamos, a socialdemocracia, non? Cando o Partido Comunista naquel tempo, a nivel de Estado, tiña unha implantación importante e seria, non? Incluso aquí tamén en Galicia, pero nós, os que militábamos en comisións obreras, nos demos perfectamente conta, a través de maniobras
que se deixaban ver, porque en asambleas se miraban como se sustituían xente moi cualificada a nivel sindical por xente de palla, non? Xente que ainda hoxe están aí e siguen sendo de palla, pero viven de puta madre, non? Pero viviron durante estes 40 anos de maravilla e están vivindo deste sistema a cuerpo de rei. Non quero dar nombres porque tamén, en algunha medida, toca a moaña, non? Pero, en cambio, a partir de ali tamén foi un punto de inflexión porque foi cando naceu o primer xermo sindical daquela disidencia, moitos desembarcamos de comisións e empezamos a practicar e a organizarnos no que foi o movimento obreiro galego. Se chamou o primer xermo de sindicalismo galego, que foi o SOG, Sindicato Obreiro Galego. Entre compañeiros e compañeras, pero fundamentalmente compañeros que viñamos de comisión desencantados daquela situación, pois empezamos a organizar o que se chamou despois Sindicato Obreiro Galego, que os derivou no que hoxe é a CIGA, non? Pero, bueno, que tuvo unha gran fortaleza, tuvo unha gran potencia, porque viñamos do movimento obreiro e tiñamos unha gran vitalidade e fomos capaces de impulsar aquel tema para adiante. Con unhas tremendas dificultades, tabedes tedes que darvos conta de que nós non tiñamos nada desto, nós andábamos con multicopistas o que a tiña, ou con vietnamitas, traballando de noite, sin luz ou con velas, como podíamos, ou con papel carbón naquelas máquinas de escribir, que había que meterlle un papel carbón, e non la pasábamos e caladiños, sin facer moito ruído, e sacar de noite os papeles e ir de noite mesmo a repartir o Fingueiro, o Cadro aquí en Moaña, o Fungueiro en Cangas e outro tipo de revistas que había, non? Pero, bueno, e xa vou rematando porque os compañeros tamén teñen que falar. Entonces, que quero deciros con isto? Que teñades en conta esta situación, que é importante conservar a memoria desta situación porque non foi fácil, foi moi dura. Nós, por exemplo, na miña cela hai un compañeiro aí que me acompañou na cadea, José Antonio Piñeiro Rodal, que tamén está sentado no BUM, tiña que estar aquí. Ese home tamén, el pode dar fe, que fomos collidos no ano 68, precisamente convocando o 1º de maio do ano 68, precisamente no fulgor da primavera de París, non? Cando foi o ano 68 dos movimentos en París, non? Aquí en España tamén había eso, en Galicia pronuncios. E nós naquel tempo, pois bueno, de noite viñamos hasta aquí, hasta Ascón, todas estas fábricas foron invadidas de papeletas e de panfletos chamando a ese 1º de maio para que fóramos alá. E bueno, a desgracia foi que, claro, a Guardia Civil, que era o aparato represivo máis cruel que tiña o Imperio Español, pois bueno, ao final enganchou a 2 ou 3 compañeros e acabamos 7 dunha célula que había máis, pero dunha célula acabamos 7 no caldeiro e salvámonos por os pelos, levamos moitas hostias, fomos moi reprimidos, fomos moi castigados, nos cegaron o pasaporte, non nos deixaban salir do país para nada e estábamos moi vigilados, nos facían ir cada 10 días ou 15 días polo cartelillo para leernos a cartilla e, bueno, iso marcounos un pouco a todos. Por eso que agora mirarvos a vos podendo falar así libremente é unha satisfacción, pero daquela non podíamos facelo. Entonces, tomar nota de todo eso e aproveitalo e non vos olvidar de que hai que seguir pelexando para seguir defendendo esta situación. Eu non quixera volver á situación do 68, Prefiero esta con matices, pero si podemos mellorala, mellor, e polo menos non perder as conquistas que xa tuvemos hasta aquí. Non vos olvidar que no ano desa etapa foron unha etapa das conquistas máis relevantes da clase obreira. Estábamos traballando, eu recordo, en Barreras traballábamos 48 horas e a través do convenio, negociación colectiva, folgas e todo o que fixemos ali conseguimos chegar ás 40 horas de os, que as estades disfrutando os, entre comillas, pero na lei a reglamentación oficial da clase son 40 horas, pero conseguidas por ese colectivo que luchou, porque eu empecé a traballar con 48 horas, eu ia a traballar os sábados, Os, afortunadamente, non vades a traballar os sábados, ou polo menos, mentre non vos obliguen, pero con isto termino de momento. Correspóndeme falar da figura militante de Xesús Chávez Fandiño, vigués de ascendencia canguesa. Foi traballador de varias empresas do metal e asteleiros.
Desde mediados de finais do ano 1960 militou como moitos outros en comisións obreiras e en 1971-72 formou parte dun amplo grupo de militantes sindicalistas disconformes coa orientación que os dirixentes de comisións obreiras estaban a imprimir ao movimento sindical, fundamentalmente os máis afíns á liña estratégica de Santiago Carrillo. Aquela militancia disconforme na que Xesús Chaves se inclúe opta por poñer en marcha a alternativa de organización obreira, con un posicionamento ideolóxico e estratégico en línea con un sindicalismo de clase e mobilizador, superador de prácticas burocráticas e de acomodación ao sistema nas que as comisións obreiras históricas se estaban instalando. Dende a posta en marcha de organización obreira, Xesús Chaves fixe un traballo de militancia e compromiso solidario incansable polo avance das posicións máis combativas en favor de toda a clase traballadora, por superar a situación de explotación e dominación que a burguesía e o réxime franquista aplicaba contra o mundo do traballo. Xesús Chaves representa unha militancia obreira resolta a defender co seu sacrificio e risco personal en forma de despidos arbitrarios, de listas negras, de detención, torturas, cárcel e desterro, incluso a renuncia de facto á promoción profesional. Isto, calquer militante naquele momento supuña que renunciaba a calquer fase de promoción profesional, hasta esas cosas, e logo das listas negras, que bueno. En estas condicións sitúase o pensamento e a práctica da militancia de Chaves polo dereito a unha vida de dignidade e de liberdade para todo o mundo do traballo. Isto foi e sigue sendo Xesús Chaves, militancia sen retiro, pois hoxe, como sempre, calquera o pode encontrar en toda manifestación ou movilización social que teña que ver con mellorar a vida colectiva. Chámase sanidade, medio ambiente ou simplemente a liberdade. Iso é Xesús Chaves. Se teño que definir, o 1972 se definiría como unha explosión de solidaridade e de unidade, de loita da clase traballadora galega por la liberdade, que non existía, e pola dignidade propia de clase e como pobo. Ben, teño aquí unha escrita máis ou menos adaptada ao tempo que teño e vou a ler moitas das cousas que aquí, que son por experiencia propia, moitas cousas son descoñecidas posiblemente para moito, para a xuventude dende logo, porque non salen nos xornais normais que a burguesía e o capital ten ao seu favor. Polo tanto, para non perder máis tempo, vou comenzar. E titulo así: Breve historia do franquismo até 1972. O ciclo de resistencia e solidaridade a cada un impulso revolucionario e de cambio social e político remata despois da sublevación fascista de 1936, que interrompiu o proceso democratizador da Segunda República e que coa vitoria de Franco deu lugar a unha longa ditadura de 40 anos. Esta ditadura basábase en concentración de poder nunha soia persona, Franco. Unha ambigua definición institucional, nin monarquía, nin república, nin democracia, unha grande e libre, dicía. Unha calculadora habilidade desta ditadura cos heteroxéneos grupos de dereitas que apoiaron a sublevación fascista do 36, falanxistas, requetés, tradicionalistas, burguesía, Iglesia Católica incluída, etc., e reconvertelos en familias políticas, Falange Española de Alajón, etc. O control do funcionariado é absoluto. Jurar ante Dios e los santos evangelios incondicional adhesión al caudillo de España. Era o xuramento exixido e pobre daquel que non cumprise. Caería sobre del toda a represión do aparello do Estado franquista. Moi similar era este xuramento ao de Mussolini na Italia fascista ou ao de Hitler na Alemania nazi. O papel da muller.
é o da subordinación ao home e o seu rol tradicional de esposa e madre, la reina del hogar. Destaca nesta época, en comparación coa época actual, a escasa participación femenina no mundo do traballo, asalariado, o que se traducía negativamente na participación no mundo clandestino opositor organizado, salvo honrosas excepcións, claro. Por contraste, en Galicia, sectores como da conserva ou da louza porcelana como Grupo Empresas Álvarez, entre outros, son maioritarias as traballadoras con respecto aos homens. E si, nos conflitos nesas empresas, especial atención en Álvarez no 1962, tamén no 1972, destacaba o liderazgo e combatividade da muller traballadora. A derradeira fase até 1975 é escenario de movimentos de corte tradicional surdidos ao calor da industrialización e a disparidade de disposicións económicas e sociais, lei de convenios colectivos que deu paso a unha mobilización, a unha autoorganización dos traballadores en base a poder negociar os convenios cos empresarios, que suponen un cambio radical na política dende os anos 60. Na loita contra a ditadura, unha vez desactivado o carácter revolucionario do conflito entre capital e traballo, coa política de reconciliación nacional e pacto pola liberdade entre a burguesía e a chamada esquerda naqueles índices. O 1972 foi unha volta aos vellos postulados da loita de clase, con métodos innovadores, radicais e combativos tamén. O movimento opositor ao réxime franquista defínese polo seu carácter plural e a súa debilidade organizativa. Estaba reprimida e mutilada, a excepción do Partido Comunista, que sempre conservou unha boa organización na clandestinidade, a pesares das numerosas caídas e unha xemonía no mundo laboral a partir dos anos 60 a traveso das comisións obreiras. Este movimento opositor é heteroxéneo e diverso nas súas tácticas de loita, moderada, radical, e intereses sindicalistas, socialistas, republicanos, comunistas, nacionalistas, sectores progresistas da Iglesia Católica e de moi variado perfil. A negación da loita de clases polo réxime franquista, un dos rasgos que definían ao novo Estado franquista, é que borra do mapa do Estado español o conflito social, ou o provoca tamén, ao borralo, provoca rebelión entre a clase traballadora. Ao rechazar a existencia de intereses contrapostos, non había ni clase obrera ni clase alta, éramos toda unha clase, subordinados a, claro está, o capital. O réxime, por medio do fuero o Carta del Trabajo, reglamenta as relacións laborais, proíbe as folgas e chama a subordinación e fidelidade ao patrón, os xefes dos asalariados. Nas eleccións sindicais de 1966 logran un gran éxito as candidaturas promovidas polas comisións obreiras, que consolidan posicións dentro do sindicato vertical e do mundo do traballo, inda lonxe do compromiso militante. Había espontaneidade, había organización, é certo, pero era moi cativa. Éramos uns poucos. Ao contrario do que pasou despois que morreu Franco, que apareceron franquistas ou antifranquistas por todas partes, daquela éramos moi pouquiños. Había unha resistencia solapada, había unha resistencia organizada e había unha resistencia solapada entre o povo traballador. Pero en realidad era así. Así foi o PC, así o PC pretenderá convertir en estable e organizado o que aínda era espontáneo asambleario e facerse co seu control para consumar o seu liderazgo na esquerda no tramo final do franquismo. No 1971 consolidanse as posicións do Partido Comunista no sindicato vertical a través das comisións obreiras. Cópase todas as posicións do sindicato vertical, o presidente do UTT, todas as posicións son copadas polas comisións obreiras. E aquí en Galicia o seu cambio de estrategia política, o cambio do PC con respecto ao pasado, coa reconciliación nacional e pacto pola liberdade, iba a provocar malestar e contestación interna na súa militancia, sobre todo nas xuventudes comunistas, que teñen unha grande caída no ano 68-69. A consecuencia disto, incorporanse a elas novos militantes máis concienciados e radicalizados, contrarios ao pacto coa burguesía,
e contraes tamén o pacto pola libertad coa burguesía, claro. Tamén en comisións, en cuadros do Partido Comunista consecuentes coa problemática nacional galega, que era unha das dúas vertientes que había na contestación interna do PC. Unha era en contra do pacto coa burguesía e outra era o recoñecemento da autodeterminación dos povos no Estado español, que testimonialmente sí, pero de facto non o facía ninguén. En ningún tratado ou documentación sobre este tema, ningún autor ten isto en conta, precisamente estas alternativas. Este malestar existía incluso nalgún membro do Comité Central do PCG, Partido Comunista de Galicia. Nos anos 60, as organizacións políticas que máis destacaban na oposición ao réxime franquista eran, aquí en Galicia, o Partido Comunista de España e as súas sucursais, e aquí en Galicia o Partido Comunista Galego, creado en 1968 posiblemente pola contestación interna que tiña pola autodeterminación. Entón, para frenar esta contestación, creouse a sucursais do Partido Comunista Galego, non? Que lideraban a loita e a organización dos traballadores nas fábricas e talleres a través da súa organización de masas e sindical, as comisións obreiras, creadas nos anos 60. Posiblemente nos 65, 66. Eu empecé a militar en setembro de 1966, estaban en fase de formación, en fase de mentalización, nos anos 66. A UPG, outra das organizacións que actuaba, Unión do Pobo Galego, con máis incidencia no mundo cultural e intelectual e escasa implantación no mundo laboral. Algúnha militancia en factorías como Astano e Bazán en Ferrol e Citroën en Vigo. Tamén, en algunha medida, asociacións católicas, a OA, a JOT, así como o sindicato USO. Ao final dos anos 60 e comezo dos 70, as tensións internas dentro do PCG, Xuventudes Comunistas e Comisións Obreiras, están moi agudizadas e desembocan nunha gran asamblea a finais de 1971, na cal ponse de manifesto a bipolaridade interna existente, non? E nunha asamblea en xaneiro de 1972 onde prodúcese a ruptura definitiva e desta nace unha nova organización obreira, OO. Antes o PC intenta con algúns membros dos que estaban en contra da línea oficial e que xa tiñan articulada a organización obreira, antes con algúns membros intentan atraelos ou polo menos que non se marcharan da organización, que non fixeran ruptura con ela. Eu lembrome nunha xuntanza alá cerca do aeropuerto de Pinador, ali nun Alprende e de noite, pois nos citaron a 3 compañeiros, a Moncho de Barreras, que era xurado de empresa, a Xosé Ángel García Méndez de Freire, que tamén era xurado de empresa, e a min porque estaba na coordinadora sindical. E ademais traballaba, era o representante en aquel momento responsable de organización obreira en Citroën, na fábrica de Citroën en Vigo. Bueno, como o resquemor e as diferencias eran tan grandes, aquilo acabou como Rosarei da Aurora, non? Empezáronse a insultar uns a outros, acabamos a golpes e acabou en nada. Esta organización obreira era, a súa línea se rexía, era galega, polo seu idioma, nos seus comunicados e na súa difusión propagandística, informativa e mobilizadora, así como nas súas relacións internas. Seu ámbito de actuación era Galicia. Aquí teño que incidir en que por primeira vez, e con isto non quero quitarlle o mérito ás organizacións nacionalistas como o PEG, o PSG e tal, pero por primeira vez no mundo laboral, no mundo do traballo, se ve unha tabilla, nos talleres e fábricas, se ve unha tabilla escrita en galego. Porque, a pesar de que o Partido Comunista Galego se definía como galego, a súa difusión en otavillas e os seus comunicados todos eran en castellano, así como nas comisións obreiras. Tiña un órgano de difusión nos talleres que era Vigo Obreiro, sí, efectivamente, Vigo Obreiro,
O seu título era en galego, pero todo o seu contido era en idioma castelán. E iso foi a primeira diferencia que a organización obreira tuvo con respecto a todas as demais organizacións. Era unha organización orixinal, pola súa metodoloxía de acción e loita, en contraposición á línea oficial do PC de patos e acordos por arriba e de costas ás bases dos traballadores. Me estou referindo con todo isto non ás bases honradas combativas do Partido Comunista, me estou referindo á dirección. Á dirección. Eu nunca falarei mal, nunca falei, nin falarei mal dos meus compañeros de base, sean da organización que sea, porque ao fin e ao cabo todos somos e pertenecemos á clase traballadora. Estou me referindo á estrategia política que tiña estas organizacións chamadas de esquerda naqueles anos. Os métodos que tiña esta organización obreira eran ata entón descoñecidos e inéditos nesa xeneración antifascista e anticapitalista, basado na acción, represión, acción, ou sexa, nunha resposta rápida e contundente á represión, ao esquirolismo insolidario e contra a delación, o chegatismo. Que vaya terminando. Bueno, a actividade de organización obreira era potenciada polos comités de militantes, comités de masas que rexían as asambleas, as manifestacións, etc. Os comités de acción adicados a posta a punto das accións necesarias para a distracción e entretenimento das forzas represivas e así permitir que os comités de masa fixeran o seu traballo, asamblea, manifestacións, etc. E tamén dependente do Comité Central da Organización Obreira había un comité especial que eufemísticamente algún lle chamaba un frente militar, nin por aso, adicado maioritariamente a protección dos compañeiros nas sentanzas ou asambleas, expropiación de materiais para a organización e sancións contra os esquirois e chivatos. É de destacar nesta época o nivel de concienciación e sobre todo de solidaridade que existía en boa parte da clase traballadora e capas populares, a pesar da represión. Todo ele fruto dun traballo diario e constante de todas e todos os combatentes organizados e a unha demostración real co exemplo individual e colectivo dos mellores valores dun militante: a unidade, a solidaridade de clase, a honradez, a generosidade, a loita intransixente pola liberdade e a dignidade humana, en contra do capitalismo e imperialismo, vencendo incluso o medo moi lexítimo e humano que tiñamos todos os militantes a implacable represión fascista. Vou acabando. Bueno, pois sintéticamente hai moito máis, pero o que de verdade agradeceríamos sería as aportacións vosas, as preguntas que nos podamos contestar. Dou paso. Francisco Castro Veloso. Nado en Vigo en 1966. É escritor, editor galego. Dende decembro de 2016 sucedeu como director a Víctor Freixáns ao fronte da editorial Galaxia. Traballa dende hai anos como cronista cultural en varios medios galegos. É autor do libro Xeografías, a canción do náufrago, en 2001. E do relato histórico memorial do infortunio. En 2014 publicou Xeración Perdida, novela coa que entra o lector no mundo das drogas. Tamén en 2014 Un bosque cheo de fallas, que gañou o premio Frei Martín Sarmiento. En 2006 recibiu o premio Blanco Amor de novela longa con Spam, que publica Galaxia. En 2007 resultou gañador do premio novela Manuel García Barros, concedido polo Concello da Estrada, coa novela As palabras da néboa, publicada por a editorial Galaxia. No mesmo ano publica O ceo dos afogados, que foi finalista do premio Fundación Caixa Galicia e que recibirá o Frei Martín Sarmiento como mellor libro do ano. En 2009
Obtivo primeiro a cesi e pluma de prata do primeiro certamen de xornalismo da opinión Raimundo García Borbón, polo seu artigo titulado Borbón Despido. Tamén nese mesmo ano publicou na colección Árbore de Galaxia a novela Chamádeme Sinbad, lista de honra do IBBY 2012 e Premio Frei Martín Sarmiento de 2011, e ao ano seguinte a novela juvenil O segredo de Marco Polo. En 2011 publica unha novela para adultos titulada In vino veritas. No ano 2013 a súa novela O corazón da Branca de Neve resultou gañadora da 13ª edición dos premios novela por entregas de La Voz de Galicia. En 2014 publicou a novela Tes hasta as 10, entre comiñas, e tamén Amor é unha palabra como outra calquera. Así, ata contabilizar por riba de 10 premios máis. Que máis se pode dicir? Un traballador incansable da cultura do pensamento, insaciable e fecundo, tamén un orador brillante que se fai presente na realidade social. Verbas, o Ateneo, o Concello de Moaña por convidarme e acollernos. Eu estaba escoitando con abraio e cun certo punto, e son sincero, de vergonza os meus méritos, porque eu cando Xosé Collazo me convida a participar neste acto, eu penso que son un pouco como un intruso. Eu poderei escribir 300.000 libros e gañar todos os premios do mundo, que tampouco me parece mal, se se chejan ben, e se veñen con cartiños ainda mellor, que hai moito que criar na miña casa. Pero eu creo que non é nada comparado co labor que fixestes os tres e toda a vosa xeración, non? Eu son un fillo da nocilla, son un fillo de isto non o como que non me gusta. Eu son fillo dunha situación cómoda, tranquila, dunha docilidade absoluta, porque houve outra xeración por enriba de min da que eu nada sabía, porque imperaba esa lei de silencio, de non contar absolutamente nada, pero que grazas ao voso traballo inmenso e increíble, pois algúns podíamos decir, esa nocilla non, mamá, cómprame de outra. Entón meu pai, que foi un neno da guerra, que pasou moita fame, que me deixou hai moi pouco, que morreu, dicía eso de tienes mucho vicio. So, efectivamente, eu son fillo do vicio, son fillo dunha casa obreira no barrio de Teis, pegado ao asteleiro de Vulcano, e ese é o motivo polo cal termina saindo Tes ata as 10 e outra novela da que logo vos falarei. Eu creo que o labor dos escritores e dun escritor como a min, e aquí falase, eu no ano 68 era o ano 69 e eu facía, eu nací no 66, polo tanto non puiden vivir ningunha destas historias. Si puiden ir coñecéndoas despois. En Tes ata as 10, unha das novelas nas que eu paso, ocúpome dos acontecementos de marzo do 72, son o pano de fondo, pero non son a gran historia, unha historia, bueno, quen leu a novela, e se non poderá mercar aí a nosa compañeira da librería Miranda de Bueu, o pano de fondo son os acontecementos de marzo do 72, non? Pero despois, todo o que non puiden contar en Tes ata as 10, eu cando escribín a novela, contaba yo a Xosé, a Iria Collazo, tamén brillante escritora, a quen teño a honra de editar, son o seu editor agora e me sufre como editor. Eu contáballes que me quedaran moitas cousas en contar en Tes ata as 10, porque o tema das folgas obreiras saíran, pero a historia ia por outro sitio. Entón, hai cuestión dun ano, dende o Concello de Vigo, lanzas unha colección para
que cada escritor, cada escritora dos 8 seleccionados escriban un pequeno relato, unha pequena novela sobre o seu barrio. E eu son, de alguna maneira, xa o escritor oficial de Teis, porque moitas das miñas novelas transcurren en Teis. A última, More unha palabra como ta calquera, non se sae da miña rúa, Purificación Saavedra, que vai dar os astaleiros de Vulcano. E entón eu aí comprendín que todo o que non puiden contar en Tesatas 10 e ao contar nesta noveliña breve Barricadas de Sal, non? Agora, cando contaba iso de se te collían cun libro, bueno, pois aquí sale un exemplar del Capital que vai pasando dunhas mans a outro disfrazado para que ninguén saiba que eso é el Capital de Marx, non? Fálase das octavillas, bueno, todo iso está tamén en Tesatas 10. Cando eu tiña 6 anos aproximadamente, 7, 8 anos, e xa teño 50, sei que aparento 49, pero veño a cumplir os 50, estou nun momento crítico, polo tanto, da miña vida. Recordo baixar pola rúa Purificación Saavedra, ali estaba o mercado, miña nai era carniceira, tamén morreu hai pouco, era carniceira, como toda a miña familia. O meu segundo apelido é Veloso, e había 15 carnicerías no mercado de Teis. Eu de pequeno pensaba que era adoptado porque me daba moito noxo tocar a carne. Digo, eu non debo ser desta familia, non? Todos terminan aí na carne. A min gustaba ler. Entón eu recordo baixar, salir da taberna Rascacielos, que era e ainda existe, era a única taberna que había ali naquela rúa. Logo estaba o bar Manolo, que tiña unha cacatúa, un loro, que decía Franco cabrón, e entón montábanse unhas cousas espantosas, non? Saía todo o mundo correndo. Quen sería que lle aprendeu aquelo? E eu preguntaba que por que dicía esas cousas, ese bicho, non? Lembrome baixando co meu pai, que era un castelo de home, medía un 90, o que reafirma que debo ser adoptado, que eu non pasei de un 76, e oía da súa man, e meu pai, que foi un bendito, que nunca nos pegou, nin nos reñiu, nin nada, e que moito maturou, pois a min chamaba a atención que toda a rúa estaba chea uns papeliños pequerrechos, as octavillas, non? Eu había ter 7 anos ou así. Entón a min chamoume aquela atención e entón eu agacheime para coller aqueles papelotes que estaban ali escritos. Eu agarrado do meu pai pegoume un tirón e dixo, ni se te ocurra. Así como, claro, moitos anos despois entendín que era un xesto de protección, non? Que podía haber algunha clase de problemas se alguén o vira facendo iso. Eu creo que quedoume medio dislocado aquí o homoplato este polo tirón que me pegou como recordatorio, non? De aquela escena. Bueno, eu metín eso aí como outras moitas cousas que co paso do tempo dunha maneira como moi velada pois fun escoitando. Eu creo que os escritores estamos obrigados a facer memoria, estamos obrigados a contarlle ás novas xeracións as cousas que paga a pena contar. É un bello debate que hai sempre nos círculos intelectuais sobre cal ten que ser o papel do intelectual, non? E hai quen di que a literatura ten que servir para entreter, por suposto que sí, como cine, que ven ver unha película que nos entretén ou ler unha novela que nos entretén. Pero eu creo que tamén estamos aí para facer memoria, estamos aí para contar cousas. Eu que antes, durante 9-10 anos, todas as semanas visitaba algún colexio, algún instituto para falar de algún dos meus libros que tiña rapazada que ler, a mí sempre me sorprendía o absoluto descoñecemento que tiñan de todo o que teña que ver, eu creo que do ano 83-84 para atrás. A rapazada non se lle fala disto como non se lle fala de outras moitas cousas. E máis, se falas disto, probablemente va a ser acusado de que é tendencioso ou de que, bueno, que hai que aprender os rapaces? Pois polinomios, se hai aquí profes de matemáticas, un bico cariñoso, non? Pero eu estudei matemáticas, física, estudei aquilo de cando os límites de x tenden a infinito, e de verdade que non vos sei o que é. Non sei o que é. Ti sabes o que é que o límite de x tende a infinito? Eu non sei o que é. Pero eu sí que recordo que meu irmán, que me leva 10 anos, traía unhas cintas de cassette que era Paco Ibáñez en el Olimpia. Escoito por aí, e eu, pois con 6-7 anos escoitaba Paco Ibáñez en el Olimpia e non entendía absolutamente nada. Non entendía nada do que había ali. Sobre todo non entendía, e preguntei ao meu pai, porque era unha grabación en directo, por que din Paco, non? E entón meu pai, para disimular, dicía, non, é que é Francisco Franco. Imagina da tolería, non? Que de explicación que me deu, claro, logo xa de maiores falamos disto e era pois bueno, protexerme, non? Imaginado que eu chegara ali con 9-10 anos e falando de que Paco Ibáñez, os exiliados, non sei que, bueno, pois igual o señor Manolo lle dicían catro cousas, non? Entón, bueno,
nós que non vivimos isto, pero que somos conscientes do voso traballo heroico e absolutamente gigantesco, creo que temos a obriga de contalo. E de contalo, primeiro de todo, para que non se esqueza. É difícil de asumir que o Estado español sexa, despois de Camboya, primeiro o mundo, non? Despois de Camboya, o Estado que ten máis xente en fosas comuns. Podíamos parar aquí e dicir, bueno, pois sí, que desgracia. Pero o que intento decir é que o aparato do Estado está planificado para non buscar a toda esa xente. E cando alguén alza a voz para dicir que hai que ir a buscalos, que de sentido común, darlle sepultura a xente, unha sepultura digna, o que se di é que se están reabrindo feridas, e que entón, daquela, as feridas non cicatrizan. As feridas cicatrizan o aire, é a mellor maneira, non? O betadine axuda, e as tiritas, pero o aire como mellor cicatrizan sempre as feridas, non? Entón as cousas hai que sacar a salud, hai que sacar a toda esa xente que está nas carreteiras, como se decía, que están aí nas cunetas, hai que facelos sen medo, a non ser que quen pon todos os atrancos teña medo, porque no fondo estamos falando dos seus avós, e os seus avós non son os que están nas cunetas, senón que probablemente son os que os mandaban para as cunetas, non? Entón, claro, decir este tipo de cousas no ensino é tendencioso. A rapazada, a xente en xeral, non sabe que no ano 1972, e cando eu empezo a investigar sobre isto, eu teño que investigar o que vos vivistes, eu tiven que ir ás hemerotecas que o contaban como contaban. Tesa Tasdez está protagonizado en parte por un director dun xornal de Vigo, que é o xornal máis antigo de España, non se di que sexa o Faro, calquera coincidencia é mera, eso, coincidencia. Chámase O Eco de Vigo, está en Chapela, en algún sitio había que poñelo, e un métese a ler aquilo e descubre pois as dificultades enormes que tiña a prensa da época para contar o que estaba sucedendo en Vigo, non? Cando foron a represión brutal, non? E a morte de Amador e Daniel, o ABC titula que houbo 2 mortos polos ataques dos manifestantes ás forzas da orde. O sea, foi así, non? En realidad que foron, claro, como eles atacaron, os pobriños tiveronse que defender, e bueno, foi un dano colateral, non? Entón, nestes momentos de amizades virtuais, onde todos temos 5.000 amigos no Facebook, polo menos eu teño 5.000, son home afortunado, teño 5.000, en a miña página de autor casi teño 3.000, 8.000 amigos. Pois neste momento no que parece que un está super relacionado e que ten moitísima unión, polo tanto, o que constatamos é a desunión absoluta da xente. Creo que unha das grandes ideas que a mí me gustaría transmitirlle a quen lea Tesa Tasdez é que hai motivos aínda para pelexar. Algún de vos dixo, hai que seguir pelexando para non perder, non? Vivimos tempos de precariedade. Por suposto que é mellor esta democracia con todas as súas imperfeccións que esa situación absolutamente demoledora que vos sufristes, evidentemente. Pero vivimos en tempo de perdas laborais. Vemos a xente, probablemente, veremos a xente cabreada, os do sur ou os do norte, en función do que pase no noso derbi. Chámanlle o noso derbi, o Depor Celta que vai haber. E a xente realmente pode cabrearse moito por ese tipo de cousas, non? Lembrades aquela manifestación espontánea que hubo en Vigo, non sei en que ano, cando baixaron o Celta a segunda B por un problema administrativo, non? Entón a xente lanzouse a rúa, daquela era profesor de filosofía, fun 18 anos profesor de filosofía en secundaria, e eu dicía que non entendía, bueno, casi me linchan o meu alumnado daquela de COU, non? Malvigués, non sei que, digo, non, pero a ver, gustaríame esta contestación tamén por outras cousas, non? Entón a xente si é capaz de enoxarse, pasou hai 4 anos sucedeu algo gravísimo, terrible. WhatsApp anunciou que ia ser de pago e houve un Cristo virtual terrible, non? Vivimos tempos de solidaridade virtual. Dis calquera cousa no Facebook, di que injusto é, ou firma esta petición para, eu que sei, o último, non? Que non se suprima, que si Pablo Iglesias goberna, non se suprima la misa de la 2. Sabedes que isto pasou, non? Non é coña, é dicir, la misa de la 2
ten aproximadamente, non ten moita audiencia, ten aproximadamente 600, 700.000 espectadores, casi toda a xente maior que está na casa e que non pode ir á igrexa, e entón a sigue desde aí. E entón unha intelectual española, Tamara Falcó, pediu que todo o mundo vise a tele para demostrarlle a Pablo Iglesias que estaba no seu erro, e chegou a 1.400.000. Eu desexo, e se tendes Twitter podédelo facer, rogaríavos que dixeras Francisco Castro pide a Tamara Falcó que recomende un dos seus libros, por favor, gustaríame moito, ou que me insulte, en serio, calquera cousa. Francisco Castro pide ser insultado pola filla de Isabel Preisler, porque isto garantirá que vendamos moitos libros, non? Bueno, eu en Tes ata as 10, en Barricadas de Sal, o único que quero é contar unha historia. As historias, cando se convirten en libro, falábamoslo antes no coche, non? Cando viñamos para aquí, cando se convirten en libro, pasan a ser eternas e pasan a ocupar unha posición de xustiza. Aqueles gardas civís, aqueles da policía secreta, aqueles da Dirección Xeral de Seguridade, todo iso que forma para min escenas de película, páxinas de libro, nada diso vivín, porque eu son fillo da nocilla e son fillo de cuánto vicio tienes, non? Que só queres leite, pero se es condensada, se non queres, eu que son fillo diso, de pai e nai que pasaron moita fame, pois non están na historia. Franco está na historia, pero está na parte fea da historia, está no reservorio dos asasinos. Quen non está nos libros de historia son os verdadeiros heróis. Vos reparade que os libros de historia está cheo de xenerais, está cheo de políticos, está cheo de prohomes, e todo pirolos, ademais, non? Todos homes. Pero os heróis de verdade, os de verdade non están nos libros de historia. Os heróis de verdade son ese soldado que se mete dentro dunha casa, que está ardendo e saca 6 fulanos, saca a unha xente que non coñece de nada e o saca. Quen vai ao libro de historia é o general, que o mandou ali a morrer. Nos libros de historia non está esta xentiña que lle partiron a boca, literalmente, que os mataron, literalmente, que padeceron o cárcere, para que algúns pidamos nocilla dos sabores, porque de unha non nos gustaba. E non están nos libros de historia. E unha maneira de estar nos libros de historia, unha maneira de facer xustiza, e unha maneira de non esquecer neste tempo desmemoriado. Temos unha lei de memoria histórica que ten 0 céntimos de orzamento. Como se pode entender que haxa un goberno que non dá absolutamente ningún recurso para que se cumpla unha lei, pero que logo pode meter en prisión a titiriteiros ou alguén por facer un chío en Twitter claramente de coña ou por suxerir que Carrero Blanco foi o primeiro astronauta español? Bueno, pois para eso sí que temos enerxía, pero non temos enerxía para que se coñeza a nosa historia. Nun país normal, calquera país, menos este, a xente que en marzo de 1972, rompendo ese tópico que hai dos galegos, sabedes que por aí fora os galegos e as galegas somos os que nunca nos rebelamos, somos os obedientes, somos os que andamos coa boina na man, dicindo que sí a todo. Bueno, pois creo que no ano 1972 o único lugar de España, bueno, tamén en Cádiz houbo, non? Pero probablemente o lugar de España que estaba posto en pé contra un dictador que ademais non viña a falar, senón que viña a disparar e logo preguntaba, foi en Galicia. E foi a clase obreira. Gustoume moito cando se explicaches ti a disolución formal da clase obreira. Non hai clase xa. Pois sí que hai. E é moi importante tomar conciencia de clase e tomar conciencia de que como non pelexemos cada un desde as súas armas, e as miñas probablemente son moi inútiles porque só é a palabra, cada un desde as súas armas, se non tomamos conciencia de que hai que seguir pelexando, volven pasar por riba de nós unha e outra vez. Iso sí, como España gane un mundial ou algo polo estilo, se aparece que non sucede absolutamente nada. Pero mentres tanto seguiremos vivindo tempos grises e tempos de penuria. Escribín estes libros única e exclusivamente para recoñecer e darlle a dimensión de xigantes a estes homes e esas mulleres que sí que foron xigantes e fan que algúns podamos escoller que tipo de nocilla nos gusta. Moitas gracias. Do formato do acto, agora corresponde unha segunda intervención, breve, a ser posible, por si hai alguén que quere matizar ou
ou ampliar algo. Ese é o formato que ten o acto. Eu non fago máis que obedecer as ordes que me deron. Eu simplemente matizar un dato, ¿no?, que tamén pode ser interesante dentro da coyuntura que nós vivimos, ¿no? Por exemplo, no noso movimento, a xuventude, a maioría de idade naquel tempo era os 21 anos e estaban metendo nas cadeas, eu un deles e aí o compañeiro tamén, e algúns máis, e moitos homes e moitos compañeros que eran todos menores de edad. Os estaban torturando nas comisarías e nas cadeas e os estaban palizando. Algún disque, según informes da policía, tirábase, suicidábase por as ventanas da comisaría. Eso tamén hai testimonio de algún caso. Pero bueno, éramos torturados dentro das comisarías durante 72 horas como menores de edad. Eso é moi importante, os que tanto se pon o tema de digamos, en énfasis, eso de como lle chaman, da violencia contra os nenos e contra os demais. Aquela dictadura nos paleaba e nos arrancaba. Compañeiros meus, chegamos a estar na comisaría con algúns que daquela se levaban melena e lle arrancaron a melena con couro cabelludo incluído. Aquilo era unha salvajada. Eso, xa vos podo dicir, é unha das durezas a que nos estábamos enfrentando. Home, había unha preocupación tamén nas familias, non? Porque eu recordo que meus pais estaban moi preocupados naquele momento, porque, claro, éramos críos nas mans daqueles tiranos. Pois a preocupación principal de meus pais, como calquera pai dos que estábamos presos, era que os van a matar. Estes os matan porque viñan matando desde o 39. E estaban as aceras cargadas de mortos, e, bueno, calquer familia que tiña un rapaz de 16, 17 anos, bueno, estes os matan, e non salían dali da comisaría os pais ali gritando, pelexando, que nos deixaran en liberdade, pero non había maneira posible. E iso é un dato, non? Despois, bueno, ese non un dato, digamos, do tal, pero despois, no tema reivindicativo tamén hai que suliñar que se fixeron grandes conquistas, non? Aparte de haber sufrido grandes, pero se fixeron grandes conquistas polo menos no terreno laboral. A reducción da xornada de traballo foi unha conquista importante. Conseguir vacacións de 30 días tamén foi unha conquista importante, que antes eran de 20, 21 días, me parece, pero despois se foi mellorando a través de convenios e hubo grandes batallas. E logo hubo un dato moi importante que é o que reflejaba aquí antes Chávez, a solidaridade. Daquela se calcaba, se pactaba a solidaridade. Eu vou vos a dar un dato significativo, que é que nós éramos críos, tiñamos 16, 17 anos daquela, e cando nos colleron presos, nos viñeron a sacar do posto de traballo, nos secuestraron. Digo, a policía nos sacou do traballo e nos levaron. A familia non supo de nós hasta 48 horas despois, porque, claro, non fomos a dormir a casa, e entón eran a preguntar onde están. E estábamos xa na comisaría, non? Entón, claro, o comité de empresa daquela, que era un jurado, non eran comités, eran jurados de empresa, empezaron a falar coas familias, bueno, tranquilidade, os rapaces están aquí, non pasa nada, vamos a tratar de controlar e tal, non? Pero, quero dicir con aquelo, agora perdín o mellor o fío do que quería decir, non? Pero a solidaridade, quero dicir que había un impacto de solidaridade que quedou reflejado, polo menos na miña memoria, me quedou moi claro, non? A pesar de ser uns críos, en Barreras, naquel intre, estaban traballando 3.000 homes. 3.000 homes, que non era unha empresa calquera, eran 3.000 homes que estaban traballando naquela factoría, e cando nos liberaron, cando salimos dali a un mes ou e algo, que salimos da preventiva dali de Príncipe, que estuvermos na cárcel de Príncipe, cando nos liberaron, claro, fomos ao posto de traballo, que foi onde nos sacaron, e ao chegar ali nos entregaron a carta de despido, non? Tomade, irvos para casa, que aquí non tedes chollo e tal. En 72 horas, me parece, non, Antonio? En 72 horas a empresa nos chama que nos ingresáramos. Por que? Hubo un plante, sencillamente, solo un plante general de todos os traballadores, que non había liberdade, se estaba prohibido, das horas extras. Nadie fixo as horas extras hasta que nos regresáramos aos postos de traballo. Llegaba hasta que punto a solidaridade solo de 3.000 homes dunha mesma factoría por
5 chavales que estábamos prácticamente, que non representábamos nada, non? Pero había esa vocación de solidaridade e de ejemplaridade, non? Dicir, bueno, temos que deixar destes rapaces claro como hai que ser solidarios cando hai que serlo. E ali parou a factoría de facer horas extras e a empresa tuvo que chamar por nós que nos reincorporáramos ao chollo, senón non se facían horas extras. Por eso que é moi importante, que dicías antes ti, de que recordar estes datos e de que a solidaridade, digamos, a humanidade das persoas, e polo menos na de clase, fundamentalmente, que é onde estamos máis castigados, a sociedade de clase obreira, temos que facer esforzos cada día máis por manter o xa conquistado e non perdelo, e senón avanzar en melloras máis amplas, non? Ben, eu quería referirme e en algunha medida orientar tamén, para orientar o debate despois, non, que se pode abrir. Vamos a ver. Naquele intre histórico xogábase a liberdade de asociación sindical e política, liberdade de folga, mellorar as condicións xerais de vida para as familias obreiras, en forma de melloras salariais, pensións, sanidade, educativas e mesmo superar a ditadura franquista dando paso á democracia. Todo un feixe de reivindicacións de carácter colectivo, no que hoxe, como daquela, só hai solucións colectivas. Eu quero subrayar isto, é que ou hai solucións colectivas ou non hai solución. E iso inclúe as organizacións políticas, sindicais e sociais. Ou superamos o setarismo ou habrá capitalismo por los siglos de los siglos. Pero que pasou que aquilo que demostrou de maneira palmaria a capacidade potencial do movemento obreiro para cambiar as situacións socioeconómicas adversas diviñera agora nunha precariedade pura e dura, incluso de pobreza lacerante. Teñamos en conta que 2 millóns de conciudadanos do Estado español teñen que ir todos os días a un comedor social por un plato de comida, nun momento que hai máis riqueza que nunca no mundo e en España. E señalar que hai nenos nos colexios que gardan un trozo de pan da comida do mediodía para ter de cea a noite na casa. Isto está a pasar, pero incrementándose. E isto todo nos pasa cando somos precisamente os traballadores e traballadoras os que posibilitamos o sostentamento da vida a partir do noso esforzo productivo. É a clase traballadora quen xenera a riqueza útil para a vida, quen vai ao mar por peixe para alimentarnos, quen traballa os campos para ter alimentos, ou quen baixa a mina polas materias primas que interesa. Quen nos dá de comer? Digo isto porque nunha asamblea que houbo, non me gusta dar a empresa, pero para aclarar, non? Tratábase de Pescanova, as mulleres de Pescanova, mulleres e homes, maioritariamente mulleres. Ali en Redondela, no salón de actos, falaban de facer unha protesta diante de Mercadona. E unha muller dice: como vamos ir a complicarlle a vida a Mercadona se é que nos dá de comer? Que quero dicir con isto? A muller dicía, expresaba o seu sentimento e a súa preocupación, e é do punto respetable e normal. Pero fixarse como isto encaixe nesta mentalidade. Que nos dan de comer aos empresarios? Si somos nós quen lle damos de comer a eles. Hai que cambiar o chi, porque resulta que acaban por convencernos que lle debemos o favor a eles. Por nós, señor, en todo caso nos deben o favor a nós, un favor que nos impoñen, nada máis. E digo isto porque a cousa se presenta chunga, e remato pronto, O capitalismo hoxe vai a por todas, sin máis consideración que a de acumulación de riquezas sin límites que valgan. Baste dicir que o 1% máis rico da población mundial posúe máis riqueza que o 99% das persoas do planeta, O 1% máis riqueza que o 99% das persoas do planeta. Dende o inicio da presente crise, do presente século XXI, a metade máis pobre da población mundial só recibiu o 1% do incremento total da riqueza mundial.
mentras o 50% de esa nova riqueza que foi xenerada neste tempo, de comezo de siglo hasta hoxe, foi para os bolsillos do 1% máis rico. Podía disto dicirse un montón, porque datos son abrumadores. É dicir, que pasou para que agora nos encontremos en esta situación, cando a clase traballadora organizada, disposta a mobilizarse e, sobre todo, con sentido de militancia e solidariedade, foi capaz de parar os pés incluso a ditadura. E o capitalismo máis rancio e máis miserable. Que pasa? Que pasou? Eu digo isto porque a ver se agora no debate falamos algo disto, porque me parece a historia está clara que foi, está expresada, para que se vai dicir máis. E a actualidade e o futuro que se nos presenta, como lo vamos a encarar? Perdón, pareceme que había que dicirlo, non sei. Mercas o libro e sabes por qué. Non, que esa é a resposta. A ver, barricadas de sal está moi clara, non? É dicir, o tema das barricadas, aparte eso, o tema do sal, o mundo mariño, castaleiro, etc. Que esa tas 10 é unha... A ver, a novela é que non vou la conto, senón é unha mercades e os escritores vimos de algo, e os libreiros tamén. Esta é unha novela de misterio que trata tamén o tema dos acontecementos de marzo, pero fundamentalmente unha novela de misterio. Está protagonizada por un editor, como a mí, casualidade, de Vigo, bueno, son vigués tamén, de case 50 anos, escribina con 48, non con 46, ten 46, bueno, como a mí, de casualidade, do barrio de Teis, como a mí, extremadamente atractivo, como a mí. Por lo tanto, ten un punto autobiográfico, non? Entón, a novela arranca no momento que morre o pai. El encárgase de todas as sequias funerarias, etc. E o día seguinte, el vai traballar, ten unha editorial na Coruña, vive na Coruña porque ten unha relación moi mala con súa nai. Súa nai representa estos personaxes da burguesía, de las familias bien de toda la vida, que te tienen 25 apelidos todos xuntos con muchos I e D, que non lles cheja unha tarxeta porque se lles caen os apelidos de tantos que teñen, non? Lévase moi mal con ela, entón, a nai vive en Vigo, el vive na Coruña porque non se aturan. Entón, bueno, o pai morre, ele estaba moi unido ao seu pai, o día seguinte ele volve ao traballo porque así non está rosmando. Xusto cando van pechar a editorial ele e a súa compañera, que era moi pequerrecha, entralles un correo do pai que di eso: fillo querido, tes atas 10. O sea, entralle un correo do pai que está morto, e non é un coñeiro, nin é un hacker, é o pai. E é o pai porque no correo hai unha fórmula que só el e o pai usaban. É como se ti co teu fillo vos los dous vos chamades, imagínate, Tarzán. Como che vai, Tarzán? E sempre empezades así, os correos. Entón, aí chega e nese correo algo que di, pero meu pai chamábame así, eu non lle dixen isto a ninguén nunca. Pero meu pai enterrei no onte. E iso lle dixo, tes atas 10 para qué? Entón, agora é cando hai que mercar o libro para saber iso. A mí me tocou de cheo porque estábamos traballando en Barreras e, bueno, a organización obreira que había en Barreras era significativa, moi forte, moi potente. Tan potente que me parece que era que lideraba todo o movimento obreiro na provincia de Pontevedra, non? Os directores tanto ideológicos no Partido Comunista estaban integrados ali no comité ou no jurado de empresa, tamén estaban os líderes sindicais de comisións obreiras, había un gran equipo, eso hai que reconocerlo, non? Con independencia, ademais, había un potente equipo. E chéganos, pero claro, tamén había un forte traballo de solidaridade e de compromiso na loita e na defensa dos dereitos da clase traballadora en general, non? E cando nos chega a noticia de Ferrol, inmediatamente é como se soltaras pois unha bomba, non?
empezou a despallarse a noticia, acaban de matar 2 compañeiros en Ferrol, non se falaba de Amador nin de Daniel, 2 compañeiros en Ferrol, e inmediatamente se corre a voz de que hai que parar e a parar a cojones, e o que non queira parar o obligamos a parar, e bueno, e parouse. E como eran os paros? Ali non se convocaban folgas con 15 días de antelación, nin con 10, nin con 20, era paro e ya. Despois do bocadillo aquí non se levanta nin Dios. E o que se levante que se prepare, podelle caer unha tuerca, podelle caer unha chapa ou podelle vir unha máquina encima. E así era a actuación, non había outra salida, non? E bueno, tan pronto nos sentamos a tomar o bocadillo e a consigna era nin Dios se levanta, e nin Dios nos levantábamos. Sempre había algún esquirolillo, non? Que poñía a máquina en marcha, pero xa inmediatamente, ao minuto, xa se oía bum, bim, bam, e se paraba. Había coches incendiados, algúns esquiroles que querían tal, e se plantaba luma coches. O sea que era unha luita dura, pero tamén por a dignidade. Por a dignidade non podíamos tolerar nin que foran de Ferrol nin que foran de Pamplona. Aquilo había que solidarizarse, e eso estaba implantado, non? Eu vivi naquela, e era, digamos, naquele intre, pois, era significativo, non? Mirar como a clase traballadora dunha empresa irradiaba a todas as demais empresas, non? Depois miraban, barreras pararon, me cago en Dios, pois mañán temos que parar nós, mañán paraban os outros. E si, se provocaban ese tipo de solidaridade. Hoxe, desafortunadamente, non se dá ese caso, non? Por eso insistimos en que as conquistas do pasado, perdelas, despois recuperalas vai a ser bastante difícil, por eso que hai que poñer moito interés en manter, polo menos non perder o sao conquistado, melloralo no posible, pero eu que dicía aquí, estamos vendo cousas extrañísimas, non? Estamos dando pasos axigantados nun mundo do siglo XXI onde afortunadamente temos de todo, o noso alcance, e a xente está pasando penurias. Isto é increíble, isto non cabe na cabeza dunha persona normal. E bueno, compañeros, nós estamos nunha etapa xa caduca, non? Pero facemos este esforzo de estar aquí para a ver se entre a xuventude e as novas generacións son capaces de levantar algo, ou polo menos manter o que nos lle deixamos, non? Eu, por referirme ao tema da muller, que me parece unha cuestión importante, non había unha tradición sindicalista propiamente da muller, entre outras cousas, porque a súa incorporación ao traballo empezaba a ser de certa significación, que non había sido, entendendo como traballo así máis industrial. Pero o papel da muller foi fundamental, porque o militante obreiro que non tuvera, que non compartira a súa muller con el, a súa compañeira con el, o esforzo e a entrega de militancia, de chegar tarde á casa, de salir de noite a tirar propaganda, a levar propaganda, de irse a Madrid a unha reunión e non saber cando ia volver. Podo dicirvos unha cousa e me fastidia que me refira a min, pero digo porque a que conozo así máis de cerca. Eu teño salido para reunións a Madrid no exprés de noite. Eu vivía en Chapela, e ainda vivo, e pasaba xusto o tren por debaixo da casa onde vivía, prácticamente por debaixo, era inmediatamente por riba. E quedaba a miña muller con 2 nenos de 4 e 3 anos. E pensaba eu, vou a Madrid e ao mellor non os podo volver a ver hasta dentro de 8 anos. Porque era o que pedía a Guastá. Pero o meu non foi nada extraordinario. Isto fixérono miles e centos de compañeiros. Vos explico isto para que veades, para que se vexa claramente en que condicións se daba a militancia. Non ten máis mérito co de un compromiso de militancia. Pero volvendo da muller, pois ela quedaba cos 2 nenos, pero eso pasaba ya moitísimas mulleres que escondían os materiales clandestinos, e moitas veces no seu seno, non? E que procuraban arreglarse da maneira máis precaria desde o punto de vista económico, e incluso de ir a traballar. Entonces, a muller que non resalta tanto como nós, pero cuidado, un traballo impecable,
heroico no silencio, ademais. Por lo tanto, detrás de cada militante obreiro estaba necesariamente unha muller que comprendía e que participaba da reivindicación. O único que pasaba era moito medo, e tiña razón a pasarlo. E iso, máis ou menos, é o que se me ocurre dicir nesa faceta propiamente da condición feminina na loita e tal. E despois hubo mulleres moi significadas que saliron á rúa. Eu, sobre todo, teño unha imaxe moi directa das mulleres de Regojo, que era inmensamente, é dicir, a proporción de mulleres con respecto aos homens era seguramente do 90 e tantos %. Bueno, a súa loita e as súas movilizacións. E logo están por aí, logo as mariscadoras, o das encobras, o de todo iso. Ali se ve claramente a disposición das mulleres, non? Que outra parte da movilización que queda un tanto silenciada, porque, bueno, a condición do macho predomina nesta jodida sociedade que manda el máis fuerte, e así, non? Pero, bueno, iso é o que me parece a min de comentar. Efectivamente, o 1972, aparte de, como dixe, un principio, foi unha explosión de solidaridade real e de unidade da clase traballadora. Tamén foi o aglutinante para que no futuro se creasen as estruturas e as organizacións nacionalistas galegos. Que Galicia, a partir do 72, tuvera organizacións propias, non dependentes dos partidos estatais. Eu lembrome, estando en organización obreira, que foi unha decisión do PC, en realidad as estruturas tal eran do PC, o que variaba era a alternativa, a unha alternativa patista que en último hora a dirección do PC tomou, pois Organización Obreira opúxolle unha organización de enfrentamento radical co capital. E, ademais, unha alternativa real para a autodeterminación dos povos do Estado español. Había un compañeiro, un rapaz, Moncho Reboiras, que era o que tiña unha visión moita máis, unha visión futurista do que en realidade tiña que ser esas organizacións de creación galega, non? El participaba moito con nós en a organización. Eu lembro os moitos debates que el tiña con Abelardo e con Moncho e tal. Estábamos, el estaba moi de acordo coa línea seguida por Organización Obreira. E máis, nos círculos policiais e da Garda Civil confundíase. Incluso eu veño nun informe aí que hai daqueles tempos da policía, e veño como pertenecente ao PEGA. Era mentira, eu non estaba no PEGA, estuve no PEGA a partir do 75, é certo, e non só, ti o sabes, e tal, pero eu naquele síntese era da Organización Obreira. Pero como a forma de actuación de Organización Obreira era esencialmente galeguista, por dicirlo de algún xeito, pois a policía, e incluso moita outra xente, nos confundía con o PEGA, non era certo. Pero, como dicía Moncho Reboiras, tuvo unha visión futurista e albiscou que efectivamente a organización aquel entre a UPG, a Organización Verdaderamente Nacionalista, faltaballe algo, coseaba de algo, e coseaba de non ter no seu seo a clase traballadora galega. E aproveitou para, cando crearse no futuro estas organizacións, tomar como exemplo a Organización Obreira. Por iso digo que foi moi importante, moi importante. Non quere dicir que toda a Organización Obreira fose nacionalista. Si había tendencias dentro da Organización Obreira, si non saíron a flote foi precisamente pola abundancia de traballo, por dicirlo de algún xeito, de traballo e de loita que hubo no 72, porque hai moita xente que circunscribe e limita o ano 72 a setembro de 72. É mentira, foi un proceso anterior que viña de atrás, e foi todo o ano, porque, que eu me lembro, empezamos en xaneiro,
porque o 27 de decembro de 71 rachan a negociacións, por exemplo, do convenio de Citroën. Entón, aquilo quedaba ás pensas dun laudo de obligado cumplimiento que tiña que dar o seu feto a autoridade laboral. Este laudo de obligado cumplimiento caía máis ou menos na primeira ou segunda quincena de xaneiro de 72. Entón, os traballadores preparámonos en Citroën, preparámonos para facerlle frente. Sabíamos que iba a ser un laudo de miseria, como así foi. E preparámonos con acción xa en xaneiro. A Organización Obreira, debido ás súas actuacións extraoficiais, pois fixo accións, especiais, por así dicilo. A consecuencia de tales, viñeron as primeiras detencións arbitrarias, como dicía aquí, viñeron a deter a moitos compañeros aos postos de traballo simplemente por unha acción que se había feito contra un xefe chantaxista de Citroën. En febreiro volveu a haber actuación casi en todo Galicia, pero sobre todo en Vigo, actuacións. En marzo tamén, por iso as contradicións internas que había dentro da Organización Obreira non saíron a flote inda. En realidade saíron a flote despois das desfeitas de setembro de 72, cando a represión se cebou sobre todo sobre as organizacións extraoficiais, como Organización Obreira. Entón, sí, desfíxose no ano 73 a Organización Obreira, voltaron po PC algúns elementos, algúns se foron pa Liga Comunista Revolucionaria, outros para o FRA, poucos. A maioría, os dous grupos restantes, pois, quedaron, fíxose cargo deles a ONLE, a Organización de Marxista-Leninista de España, que foi a que despois creou e reconstituíu o novo Partido Comunista, que chama o Partido Comunista reconstituído, co seu brazo armado, o Grapo. E a outra parte de xente, integrámonos, digo integrámonos porque foi un deles, integrámonos nas primeiras organizacións, inda eran incipentes, as asambleas do SOG se facían inda no monte, eran clandestinas, integrámonos en elas. E fomos pouco a pouco, e co aquel espírito que tiñamos de militantes, unidos o que xa daqueles estaban nas organizacións nacionalistas, foi o que creamos. E verdadeiramente o papel da muller foi importantísimo. Estou totalmente de acordo co que dixeche tía, que o que dixo o compañeiro. Si o seu reconocimento oficial e público non era, si que verdadeiramente por detrás si que había un traballo verdadeiramente grandioso da muller xunto aos seus compañeros traballadores. E había, porque aquí falamos de 72, pero no ano 62, que se deu un proceso folguístico similar ao 72 en todo Vigo, o papel da muller foi determinante. Eu tiña daquela 16 ou 17 anos, no meu barrio, en Lavadores, había unha fábrica que era a fábrica de Cabral, a fábrica de Álvarez, de Cabral, de louza, vidrio e porcelana. E vivimos a represión dura que houve precisamente contra a muller, porque casi o 85-90% do persoal de Álvarez era femenino. Eu albisquei porque estábamos xunto con outros rapaces dende fora da valla, como a policía irrompiu con fusiles, a policía armada, os grises, irrompiu con fusiles dentro, levou aos homes contra a parede, e as únicas que se opuseron a aqueles armarios con bigote e vestido de gris foron as mulleres. Eu recordo unha veciña miña ahorita, de estatura pequena moi ben, enxuta, pero con unha forte voluntad, enfrentouse a un daqueles monstros que lle doblaban estatura e corpulencia. Bueno, pegoulle un sopapo e tal. Depois viñeron autobuses para cargar por centos as mulleres nos autobuses e levarlas detidas a máis. Iso foi no ano 62. Depois hai unha cousa que se esquece, por exemplo, aquí en Galicia, o papel fundamental da muller na familia, na casa,
en axuda do home. Aquí falamos dos grandes señores, grandes abogados, grandes arquitectos, grandes economistas, saben moito de macroeconomía. Nós temos, aquí en Galicia, nós temos os millores economistas, millor dito, as millores economistas, que son as nosas mulleres, as nosas abogas, as nosas nais, as nosas mulleres. Esas sí que son economistas de verdade, sin haber estudado macroeconomía, porque decídeme, como é posible que con miserentos soldos que tiñamos, ou que tiñan os nosos pais, os nosos avós, estas mulleres, estas grandes economistas foran capaces de sacar limpias e con orgullo as súas crianzas para arriba, e ademais que non pasaran demasiadas necesidades nin fame. Hai que saber moito de economía, pero de economía de guerra, dunha guerra do explotado contra o explotador, diso sabe moito as nosas mulleres en Galicia, é certo. Eu, as miñas raíces están en Moaña, e eu podo dicirvos con todo orgullo e con toda honestidade que veño da familia máis relevante e humilde de Moaña, e que dixo moi ben Chaves, a través de miña abuela levantou unha familia ela sola sin pensións, traballando simplemente sendo nin siquiera propietaria da terra, traballando sola a terra, foron capaces de levantar unha familia con 8 fillos e ningún pasou fame, e logo con 18 netos que tampouco pasamos fame, que eso manda cojones, non? E eu, personalmente, fui un presidente e secretario do comité da empresa máis grande de conservas de toda España, Masó, e fomos maioría absoluta no comité de empresa COSOC, o sindicato e a intersindical galega, presidimos o comité de empresa da multinacional da conserva máis grande de todo Galicia e de España, e está aí ao lado. E é o famoso tema da solidariedade, é dicir, sin negar ninguna soa verba de todo o que aquí se dixo. A mí personalmente amólame unha especie de tendencia que hai moitas veces de simplificar a situación dicindo a mocidade hoxe en día é que pasa de todo, non son solidarios. Eu creo que non debemos ser inxustos tampouco, non? E creo que o problema é moito máis complexo. Cando se di que a mocidade non é solidaria, pois hai que recordar cousas como, por exemplo, o accidente do Alce. 24 de xullo, en Santiago, todo o mundo de festa, chegan as noticias de que se acaba de esmendrellar un tren, que se necesitan litros de sangue, e o que fai a mocidade toda, a través das redes sociais, é autoconvocarse, van todos correndo a dar o seu sangue. Eu creo que temos tamén que ser xustos. Quizáis o debate que temos que facer para outro día, máis que se pode facer, eu creo que a orientación sería que se pode facer para que en xeral a sociedade, non só a mocidade, en xeral a sociedade experte do sono feliz no que parece que vivimos. Eu creo que ese é o debate, porque o que é doado é dicir todo o tempo pasado foi mellor, aquí mellor significa éramos máis implicados, máis tal, e agora pois todo o mundo pasa todo. Eu creo que aí hai un punto de injustiza e é un discurso moi común de moitísima xente, porque a rapazada demostrou moitas veces e o demostrará sempre que é solidaria, o que non ten probablemente conciencia política. É dicir, o que podemos facer é o debate sobre que temos que facer para que a rapazada entenda que todo é político. É dicir, cando moita xente nova di eu paso da política, hai que dicirlle non podes pasar da política, porque dicir eu paso da política é unha actitude política. Cando ti dis eu non me implico, a mí me dá igual, porque eu non teño nada que dicir, estás implícitamente autorizando a que os que si toman decisións as tomen. Non? Entón eu creo que cando ti falas do futuro, eu creo que un dos grandes retos de futuro é despertar. Claro, despertar realmente a xente e que tome conciencia de que ten capacidade de decisión, porque en determinados momentos a xente, tamén a xente nova a esta altura, en Galicia houve algo parecido hai poucos anos a anarquía. Houve un momento no que o Estado desapareceu.
Esfarelas é un petroleiro, estamos esperando polo seguinte, porque é cíclico, dentro de pouco vais a escarallar outro por aí, e entón o Estado desaparece. Daquela o presidente da Xunta se vai a cazar a non sei donde, o actual presidente do goberno fala de hilillos, de plastilina, pero é presidente, non pasa nada, porque non hai memoria, pero era un señor que negaba o obvio, non? E aí a xente, diante dese problema, sí que demostrou solidaridade, tanta como que había xente que viña desde outro curruncho de Europa e viña aquí a limpar o chapapote. A solidaridade está, o que non hai... Sí, pero é porque non hai conciencia de que estamos diante dun problema. Non hai conciencia, ata tal punto non hai conciencia de que vivimos nun problema que un escoita, antes se falaba, unha compañera falaba ben de que as palabras hai que cuidalas. A xente fala con naturalidade, non? Outro día decía un tipo nunha tertulia: hai que entender a auxe do nazismo en Europa porque hai moita inmigración. Aí dan ganas de remangarse e liarse a mamporros, porque o problema non é a inmigración, o problema son os nazis. O problema non é que a xente intente buscar un futuro digno, o problema é que hai alguén que está desexando que veñan para liberar o lobo que levan dentro. Hai moitos anos un ultrasur nunha entrevista, cando nos anos 80 o fútbol era deporte de risco e das gradas, non? Cando meu pai deixou de ir a Balaídos porque temía que lle pasase algo, ali un ultrasur, un seguidor do Real Madrid dixo: yo lo que quiero es que el Madrid pierda, que así las hostias las doy con más ganas. Eso era perfecto, era unha definición perfecta do que hai dentro desa cabeza, que hai cousas, non? Entón, eu creo que o reto de futuro é ese, é dicir, hai unha vaga fascista en toda Europa e en Estados Unidos. Onte o presidente de Estados Unidos chamoulle a unha xornalista fodida mentirosa diante dos demais xornalistas. E virá o que vou dicir, non é grave que o presidente de Estados Unidos lle chame fodida mentirosa a unha xornalista. Non é grave. O grave é que o resto dos xornalistas non se levanten e se marchen. Esa é a cuestión. O grave non é, digo en serio, o grave non é que Mariano Rajoy dea unha rolda de prensa por plasma ou que envíen notas de prensa e digan non se admitirán preguntas. O grave é que os xornalistas cubran iso. Ollo, cúbreno porque teñen que comer a fin de mes. O sea, o grave é que haxa editores... Non me vale. Bueno, a mí si me pode valer en un determinado momento, cada un ten que ver para a súa casa, non? No fondo non estamos dicindo cousas diferentes ti e máis non? Entón eu creo que se facemos outro, eu creo que máis que podemos facer, porque dende logo hoxe non pode ser a batalla idéntica do 72, non pode ser, porque o mundo é outro, o que temos na cabeza son outras cousas e as claves coas que se move quen ten que construir o futuro, que é a rapazada, son outras. O que hai que, o amigo que me preocupa é que realmente se saiba, que a xente entenda que si hai motivos para a loita. Porque os hai, mira, que vai haber. Unha cousa sola, é que fai falta proxectos organizativos que sean capaces de integrar a inquietude da xuventude e fai falta un proxecto de sociedade. É que todo é o mesmo. E hai que pensar que sociedade temos e que sociedade queremos. E iso como o realizamos, Claro. Se non hai proxecto de sociedade é que non hai folla de ruta. Entón estamos a xestionar o pouco de cada día e dai non se sale. Claro. Has dito así a correr, Sí, non, pero é así. Bueno, agora Luis Chapela, membro do Ateneo, vainos a ler un poema. Cando a primavera era promesa e a esperanza se abría cara á luz, e o povo pedía que era seu o pan e a liberdade que os tiranos lle roubaran, caeu Amador Rei, home sinxelo loitador, Carballo de Galiza, que deixou 4 renovos, 4 ponlas con follas ben sonoras, as que o vento arrancaran, cancións novas de amor e liberdade. Caeron Amador Rei e Daniel Niebla, baixo o odio das balas asesinas, baixo o furor das metrallas, cargados de sinrazón e de injustiza, armados polos explotadores, disparados polos cans da tiranía e amenazadas polas gardas do nazismo. O sangue dos obreiros de Galicia, unha vez máis, bordou unha bandeira vermella e popular no semento das rúas do heroico Ferrol de Pablo Iglesias. Chegará a xustiza, esta a chegar, a xustiza e a redención para Galicia, o tempo de xulgar os asesinos, aos que dispararon ao pobo desarmado,
de pedir contas aos que ametrallaron o pobo sin defensa, e ta chegar un día de vagar e o asesinato de Amador Rei, de Daniel Niebla, e no que o pobo sexa o único señor do seu destino. Hai que loitar, irmãos e compañeiros, para traer a luz e a liberdade e a primavera a este país de nós. Pois do poema, de escoitar as conversas dun escritor dunha novela centrada no 1972 e con uns protagonistas reais da loita polos dereitos laborais, sociais e democráticos nun momento difícil e tremendo da nosa historia. Aquelas folgas foron a máis potente movilización obreira na comarca viguesa desde os anos 30. Os meses de loita daqueles anos 1972 situaron a comarca de Vigo no epicentro da conflictividade obreira no conxunto do Estado español. 45 anos despois, a súa repercusión histórica está moi lonxe da importancia cuantitativa e cualitativa dos sucesos. Mais tamén están esquecidos nas nebulosas do tempo os seus actores directos, ou cando menos algúns dos máis importantes. É a necesidade da reparación deste esquecemento un dos motivos que nos levaron a facer este primeiro acto doutros que teñen que vir. Dende o noso punto de vista, naquel combate cristalizaron todas as experiencias de loita, de debate interno, de agrupamento ou segregación co movemento obreiro vigués e galego dende 1962, de movilización intensa caracterizado pola solidaridade, por unha inmensa solidaridade de clase e por unha práctica obreira e sindical de base asamblearia, coas limitacións evidentes que impuña a represión da dictadura franquista. Coidamos tamén que a importancia daqueles acontecementos non reside só nunha cuestión histórica, de memoria necesaria, non. Nestes momentos nos que estamos de gravísimos ataques á clase traballadora, naqueles sucesos de 1972 están presentes, moi presentes, cuestións totalmente actuais, a autoorganización obreira, os límites da solidaridade, a creación da conciencia de clase, a movilización como arma de resistencia pero tamén ofensiva, o papel das cúpulas sindicais. Hoxe, que para moitos é case impensable a posibilidade dunha folga xeral exitosa de 24 ou 48 horas, é o momento de lembrar, analizar e aprender como hai 45 anos, baixo unha brutal dictadura fascista, a clase obreira da nosa comarca organizou unha folga de 100 de horas e varios meses seguidos. Vale. E con isto, grazas por vir. Esta terra galega vivo loitando por libertad. Voume da miña terra, deixo os meus fillos, deixo o meu lar. Quedo sen agarimo, soy eu por culpa do capital.